que... A ver... Hola, moi boas, quen anda por aí? A quen temos por aí? A ver, Nusca, que sempre andas nos chismes dos pitocos estes e nunca sei se están os chats ben postos. Vamos allá. Veña, boa tarde. Que tal, miña querida xentiña? Estades por aí xa? Ao outro lado do aparato? Aquí? Aquí todo ben, esperando a que me faledes algo para saber polo menos que non estou sola. Sola non estou, porque eu vexo aí 4 personas, pero non sei por que tarda tanto o chat sempre en estar listo. Levalle máis tempo que a min. É un pouco máis lento. Aquí estamos todos, ves? Hola, Cris, desde o Galiñeiro. Hola, que tal? Moi boa tarde desde Marín. E quen eres? Trasnum ou Garda do Tempo? Que nombre tan bonito tes? Trasnum do Garda do Tempo. Susana Barbazán, buenas tardes desde Santiago de Compostela. Me imagino que en Santiago de Compostela estará o tempo un pouquiño máis cativo que aquí. Aquí ainda se foi aguantando un pouquiño e chovendo, pero bueno, de vez en cando chovía, de vez en cando, pois, cantábanos o sol. Hola, que tal? Xavier, pasa a facer os deberes, non tens que estar no directo para depois traer os deberes sin facer pa a escuela. Así que, bueno, 10 minutiños e andando, Hola, Nusca, desde Asado Rianxo, que tal? O que tal, Carmen? Que cal? Porque mezclín o apellido xa con todo. Quería dicir que tal, estaba lendo Collazo, entonces lín Carmen, que cal? Cristina, hola, que tal? De a Franqueira. Pois non sei onde é a Franqueira, non conozco, nunca escoitín, siquera, non sei se é un sitio, se é unha aldea ou así, se mo dis, pois estaría guai. Hola, dinos Monse, por fin conseguín entrar, un saludo desde o Galiñeiro. E lo porque non conseguías entrar, quero dicir, acabamos de chegar todos, todos que estamos aquí ahora, o sea, acabamos de chegar de entrar. Son Damián, o da terra de Meiguiños. Claro, coincídeme o nombre, está todo genial. Moi boas tardes desde San Cristóbal de Cea. Eu non é que xa para facer moi ben eso, pero é algo así, non, así. É que nunca me sale ben o corazón. A min sáleme máis ben unha cousa abollada. Bueno, pois eso. Hola, Juapa, que tal, María Souto, que tal? Podes compartir o directo. Marta díxome a semana pasada unha cousa que eu non sabía, mirade que tanto aprendemos unhas das outras, que díxome que o directo que se pode compartir. Eu eso non o sabía. Así que, hoxe vamos a poñer unha tarea máis. Hoxe, a parte de darlle ao me gusta, que ainda non lle destedes ao me gusta nada, porque son de 100 personas e hai 30 me gustas. Iso para empezar, hai que dar ao me gusta. E logo despois, nos lados dos tres puntiños, tamén tendes o de compartir directo. E iso, compartídelo nas vosas redes, se lle dades a compartir, e así veo máis xente, e pode vir máis xente ao directo. Eu probín hoxe a poñelo, que non sabía que se facía, así que lle dou as gracias a esta rapaza, xa me acordo como se chama, Dios mío, Marta, Monse, pois non sei como se chama, pero bueno, que lle dou as gracias porque non sabía que se podía compartir, así que se podedes compartilo o directo, pois estaría genial. Sigo esperando polos me gusta e vou aguantar a respiración hasta que lle deades ao me gusta todas as que estades aquí, pasa mosca, as que esteades aquí agora mismo, así que bueno. A ver, saludiños para todos e todas, trasnos o Garda do Tempo que nos di, saludiños para todo o mundo. E José Luís Ribeira, desde Buenos Aires, mándanos saludos tamén, e desde Uruguai, Leonardo, madre mía, que lonxe. Pois eu quero lle mandar unha apreta, un cariño a esta xente que está tan lonxe da terra, porque me imagino que José Luís será gallego, pois estará traballando ali en Buenos Aires. E Leonardo, saludos desde Uruguai, ao mellor non é gallego, pero ao mellor sí que ten descendente de emigrantes gallegos. Así que un saludiño para todos os que estades lonxe. Nusca, boa tarde.
desde el Maresme, Barcelona. Mira, Javier, menos mal e gracias que puxeches que era en Barcelona, porque tampouco sabía. Mira, Fina Fernández, por exemplo, desde a Arsúa, pois que é aí ao lado, pero non sabía que en Barcelona había un sitio que se chamaba Maresme, e tampouco non sabía que había un Javier que me seguía desde Barcelona. Así que, moitas gracias. Dadelle ao me gusta, e iso dívolo tras non tamén vos lo dixen eu. Estaría genial que lle derades. E as que controlades así un pouquiño, dadelle a compartir, ao directo, a ver se é que funciona, que non é que si sei logo, non? Directo compartido. Moitas gracias, Juan Antonio. Ti controlas, non? Desto das redes sociales. Porque a xente tenme problemas para encontrar o like, para encontrar o me gusta, pois imagínate para compartilo directo. Cambiar a hora, al menos media hora máis tarde. Cristian, dinos que cambiamos o directo para unha horiña máis tarde. En canto empeza a vir o bo tempo, a verdad que si empeza a facer bo tempo, hai que cambiarlo, pero non media hora, hai que cambiar unha hora máis tarde. O sea, empezar como de 8 a 9 ou así. E xa no verán leválo para máis tarde. Pero como non sei se podo facer unha encuesta aquí, son casi 200 personas. Hola Galileo, que tal? Ya llegué. Pues bienvenido. Sí o no Marino? Félix, sí o no Marino? Non che entendo. Xa fixen todo todiño. Fátima vai a ser, cando vayamos de excursión, vai a ser a que veñen diante de todo comigo no autobús, para levarvos a todos de excursión. Porque Fátima xa comparteu aquele, xa fixo todo, así que genial. Estou en Cuenca, dinos Fátima, pero vamos che buscar a Cuenca, tampouco non pasa nada, pasamos por ali co autobús e eu gardo o sitio en diante. Si funciona. Funciona o de compartir, dis. Pois estaría genial. Hola, Nusca, e a todos. Hola, Mercedes, que tal? Mercedes Santana. A ver, vamos a meternos en meollo. Dinos Jesús. A ver, Nusca, boas tardes, molladas porque está a chover, que se lle vai a facer. A ver, que lle fago ao meu pepino melón? Ten uns frutos grandes como a cabezas, pero moi verdes aínda. E a planta cos fríos, que levou xa está moi queimada e fea. Jesús, mira, a planta de pepino melón, Cris sementou os pimentos e xa pasaron 2 semanas e non salen. Cris, nin te preocupes, os pimentos lévalle tempo botar para arriba. Moito tempo. Poden botar un mes debaixo da terra se non teñen o calor suficiente e a luz do sol que lle fai falta. Cos pimentos hai que andar para dentro e para fora, a non ser que teñas un invernadero, pero no invernadero fai moito frío tamén. Entón, cos pimentos é mellor andar con eles de dentro para fora. Quenta o sol, para a solaina da ventana. Fai frío, para dentro. E agora vou a contestar a Jesús. Jesús, é verdad que a planta do pepino melón, ou tamén conocido como pepino dulce ou pera melón, é unha planta que cos fríos e cas xiadas sufre moito e queimase, caense as follas, púdrense, ponse fea. Pero os frutos siguen dando, siguen medrando, o que pasa é que lle costa moito madurar, porque é un tipo solanácea e precisa horas de sol para poder madurar os seus frutos. Non é como outros frutos que sexan a hora de inverno, como pode ser, non sei, frutos que agora no otoño, a patata do aire, ou o tomate do aire, ou os chícharos, ou que non é que lle faga falta sol, quero dicir, luz do sol, para poder madurar. Pero o pepino melón sí. Ti deixas na planta, e se podes, botalle por riba unha malla térmica para ver se pode lograr botar algunha folliña nova que lle axude a facer a fotosíntesis para aproveitar as horas de sol, as poucas horas de sol que temos. Pero, de todos os xeitos, faltan moitos dedos, eu sei que faltan moitos dedos. Pero, bueno, a verdad que funciona, porque 231 personas, o sea, isto está genial. Podedes compartilo, porfa. Compartido directo, se sabedes compartilo. Penso que é solo dándolle aos 3 puntiños e ponche me gusta, e se podedes lle dar xa, despois pon compartir, compartidio. A ver se me anima máis xente. Porque agora pon 150, tampouco non sei como vai moi ben isto.
Bueno, pois eso, que a planta do pepino melón sí que sufre co frío, é verdad que os frutos non dan madurado, pero invito-che a probalos igualmente. Non van a estar dulces, non o probes como a quen quere probar unha naranxa que lle sepa dulce, non vai a estar dulce. Un pepino melón ten que, bueno, só vos lo teño enseñado, podría vos enseñar que teño algún por aquí na nevera, se queredes enseño-vos, para saber o aspecto que ten de dulce. Pero proba os de verdes e proba pensando, bueno, vai máis saber a pepino, porque está verde, entón vai máis saber a pepino, ten moita agua, e invito-che a probalos así en verde. Ola, Nusca, non podo quedarme que xa lle din ao me gusta e compartín. Moitísimas gracias, Sonia. Quería saber se tendes forno de leña, que teño un na aldea, unhas clases me vendrían genial. Sonia, eu non o teño, quen me dera, pero non. Cando era pequena sí que tiñamos e facíamos na casa, bueno, traballábamos co forno de pedra, non o forno de leña, o sea, era de pedra, de meter leña dentro e depois facer labor os empanadas ou o que fora, non? De que región de España eres? Saludos desde Argentina. Lucrecio, soy de Galicia, unha zona de unha esquinita de España. Hola, Nusca, que plantar en Coruña este mes? Isabel, mira, a non ser que me digas que... De onde eres? Da Coruña. A ver, a Coruña tamén é moi grande, non sei se eres do interior da Coruña, se eres máis da costa, se vives ao lado do mar, que non sei. A ver, a non ser que me digas que na vosa zona aínda te levantas pola mañán e hai hielo nos caldeiros de ajo ou que fai demasiado frío, agora podes empezar a plantar casi de todo, casi de todo. A ver, podes plantar puerros, algún tipo de lechuga, repolo, brécole, coliflor, aínda podes plantar. Por exemplo, se che gustan as coles de Bruxelas, hainas que plantar agora, xa. Bueno, tendo cuidado co que plantades porque vai a luna de forza, o sea, a luna está crecendo e se lle queredes facer caso á luna non podedes plantar agora mesmo cousas que poden grelar. O sea, as lechugas esta semana non as plantaría, pero bueno, vos podedes facer o que queirades. Que máis? Puerros, sempre podes plantar e calquera tipo de crucífera, o sea, de repolo. Repolos tamén podes plantar. Ahora, desde aquí hasta marzo ou abril, podense plantar tamén coles. O sea, os coleiros podenlos plantar cando podas, cando teñas tempo, cando os vexas a vender bonitos ou cando a terra che permita entrar na leira para poder plantalos. O sea, os coleiros, é mellor plantalos con frío. Pero, bueno, non os plantas en agosto porque non lle vai ir, ben. Pero, bueno, xaneiro, febreiro, marzo, ou mellor en abril tamén, se eres máis así como do interior, pois tamén se podería. Pódense plantar moitísimas cousas. O que estamos hai un gusano no directo. Aí vamos, Nieves, moi ben contestado, moi ben aquel lado. A ver, onde está? Que bonito é el gallego. Moitas gracias, Anaí. Aquí en Chile, Nusca, pepino melón. Pois xa non o vexo. Bueno, pois non vexo a lesma. Xa volverá a salir, entón xa aplastamos directamente. A ver, Juan Antonio, dime. Amigas de Paramos. Saludar a Nusca. A ver, onde está esa xente que me ten que saludar? Que non sei por que me ten que saludar, pero eu penso que se Juan Antonio Boullosa di que me tendes que saludar, teríasme que saludar, Siento como unha mezcla de español e portugués. En ti me resulta simpática. Pois mira, Lucrecio, é que non é que sea unha mezcla, pero teñen todos a mesma raíz, o sea, son idiomas que proceden do latín. E aí entra, pois eso, o español, o gallego, o portugués, o italiano, teñen a mesma raíz. O que pasa que cada idioma foise como gestionando da súa maneira
este é gallego. E, por suposto, que é moi parecido ao español, é moi parecido ao portugués tamén. Boas tardes de Villa García, moi boa tarde, Ana. Vamos a ver, aquí alguén preguntaba, imos facer un bancal e temos unha dúda. Ana Vázquez pregunta, dispárame todas as dúdas que teñas sobre facer un bancal. Así, pois, podoche falar. Nusca, que che parecen os hoteles de insectos? Perfectos, Margarita. Todo o que sea facerlle a vida agradable aos insectos, porque van a vir a axudar a polinizar a nosa horta, para min é de lo mejor. Agora, ten que ir todo un pouco en consonancia. Non vale só poñer un hotel de insectos, que está genial, porque podelo facer moi bonito. Bueno, todo isto, para a xente que non sepa, un hotel de insectos non é máis que un sitio o resguardo donde pos como distintos tamaños de buratiños con distintos materiales donde se poden meter, pois sígueme dicindo que hai unha lesma por aquí, a ver se a encontro. Donde se poden meter os insectos e quedan a dormir na nosa horta. Entón, eso está genial. Nieves, e logo onde está logo eso? Bueno, un te quiero. Bueno, ao mellor quéreme ben. Bueno, chicas, alguén dicir onde podo conseguir o kéfir? Que aquí, na zona da Cañiza, por aquí na zona da Cañiza. A ver se alguén da zona da Cañiza lle pode axudar a Teresa, porque, Teresa, se sabes de alguén que teña kéfir, non vai a ter problema en darche. Eu xa vos digo que eu estou saturada e teño xente en espera e o meu kéfir non produce tanto como estou regalando. Pero tendes que buscar alguén da vosa zona que o teña, porque vos lo van a dar sin problema. A ver, esta lesma fuera. San Contrín, Nieves? Ala. Hola, Nusca, teño unha planta de pepino en Santiago de Chile. Temos moita calor e a miña planta recibe sol da mañá, pouca agua e non medra. Se o rego máis, as follas da planta caen. Que fago? Eu creo que, André, o único que tens que facer é fertilizar. Esa terra non está ben, porque mira, o pepino melón é unha planta tan agradecida e tan fantástica que con un pouquiño de coidado e de mimo vai ir ben e vas a ter frutos así. Se a túa planta me dis que ten calor, sol directo, ten que estar húmeda, porque é unha planta que produce moita fruta con moita agua, co cal a agua non a saca da nada, a materia non se crea del infinito. Entonces, se unha planta che vai a dar non sei, 2 ou 3 kilos de frutas así de grandes cargadas de agua, por sentido común, é unha planta que necesita agua. O que non pode estar é nun sitio encharcado. Tamén te invito a que revalores o sitio onde tes plantada a planta e ao mellor levanta, mezcla a terra esa con algo que sea máis drenante, con unha pouca area, abona ben, ou fertiliza, se tes un pouco de humos de lombriz, ou se tes algo co que fertilizar a terra, co que ti fertilices normalmente, e a volvas a plantar. Porque é unha planta moi agradecida e dá moitísimos frutos, pero claro, por eses dous motivos, que dá moitísimos frutos e frutos grandes, e os seus frutos están cargados de agua, pero tan cargados que se poden exprimir como naranxas, pero como naranxas, O sea, o 98% do contenido da fruta é agua. Entón, por eses dous motivos, é unha planta que necesita un suelo moi fértil, drenado e moi húmedo, constante. Espero que con estes consellos que che vaya moi ben. Outro gusano. Na feira de Ribadavia vou comprar o frutal. É agora o tempo. Hola, Nusca, mañán é feira en Ribadavia. Vou comprar un frutal. Depende de que frutal. María, a ver, estamos na temporada dos frutales, eso é indudable. Pero hai frutales que che poden resistir máis o frío que está facendo aínda agora e outros que che recomendaría que non compraras. Por exemplo, ti, mira, pensa, calquera árbol que sea tipo tropical, pois non sei, chirimoya, aguacate, mango,
freixoa, calquera tipo de guayaba. Son árboles que, en teoría, son máis do trópico, non? Que son de climas máis tranquiliños e temperáns. Entón, hai frutales que ao mellor xa estamos en época agora de plantalos, como poden ser pois masanseiros, naranxos, limoeiros, pexigueiros, calquera tipo de fruta de cuña, pero eu, por exemplo, hai cousas que non que che mandaría esperar un pouquiño, que deberías de esperar polo menos a marzo ou así, cando xa se acaba o riesgo real de heladas continuas, porque senón ao mellor vas a gastar os cartos e non vamos a obter o que queríamos, non? Que ao mellor o frutal pois pódesenos queimar. Levantas moitas pasións. Si, bueno, mentras non entren a faltar ao respecto, ves, por exemplo, este Walter, todos se chaman Walter, agora que o penso. Mandámoslo á pacotilla e agora Walter, márchase. Mentras non falten ao respecto, pois non importa, porque, a ver, é un chat indirecto, é normal que entre basofia, basura e borralla, pero, bueno, que é moi fácil. Vos mandádeme o gusanito porque ves o mellor o dibujo dun gusano ou dun caracol ou dunha lesma, se mo dixi, para me avisar, é só quito e listo. Non lle deades importancia, non lle entrades ao trapo, non vale a pena, de verdad que é o único que queren é ter o seu minuto de gloria aquí, non lle vou a dar, si podo. Entón, vamos alá, a ver. Pois eu teño varios congelados en chapela. Pero que congelastes? Eu teño kéfir desde a franqueira, pero para dar agora non teño. Claro, iso pásame a min, o sea, cando estou producindo kéfir, no inverno non produce tan ben, non se multiplica tan ben para regalar como se fora, por exemplo, no verán. Porque co calor fermenta millor e reprodúcese máis. Entón, poderíamos dalo máis a menudo a xente que o temos, non? Pero agora no inverno é verdad que vai moito máis lento, entón, pois, vimos o vídeo de facer o bancal, pero non sabemos exactamente en que rea de bloques deixar sen botar masa para que drene agua. Nada, en ningún, Ana Vázquez, ves, pois, esa é unha cousa que me quedou, ao millor, si, quedoume sin dicir. Pero mira, Ana, é moi fácil. Cando estás a poñer os bloques, normalmente, pois, botas a fila toda do cemento, do largo todo do bloque, e botas o cemento por aquí, ou colles o bloque, e poslle o cemento así, e poslle por todo. Bueno, pois neste caso, en vez de poñerlle por todo, antes de pousar o bloque, en vez de botarlle por todo, pois, en algún bloque, non en todos tampouco, porque senón perde robustez, firmeza. Entón, o que podes facer é, por exemplo, en algún bloque, un sí e un non, con trampeados, botarlle solo aquí un pouco cemento e aquí outro pouco, e pousas. E xa lle queda drenaje suficiente para que non empose agua. Así que, Ana, non te preocupes que eso é eso. En algúns bloques nos que ti decidas, porque tampouco é tan importante, mellor nos da baixo, pero en todos, un sí e dous non, pois eso, en vez de poñer cemento en todo o cacho, pon solo 2 puntos de cemento e xa queda drenaje suficiente, porque o bancal vai a drenar para baixo, sabes? Ollo, se ves que tes unha terra moi pechada ou que tende a poñerse moi dura, a compactarse ca chuvia ou andar nela ou tal, recoméndoche que lle botes abaixo unha capa de area da canteira. Compras un saco de area que che ven por toneladas, non? Ven 1 metro cúbico de area e normalmente, bueno, non é 1 tonelada porque se ven mollada pesa moito máis, pero é 1 metro cúbico que son eses sacos grandes e botalle unha boa capa na parte de abaixo de todo do bancal, unha capiña de area, para lle axudar a drenar por se a túa terra é moi limosa e tal, sabes? Para non ter problema ningún. Nusca, escribín o meu marido fajo que lle deu o like. E agora temos os 2 teléfonos a oírme na cociña. Chámase Manuel. Manuel, pois moi boa tarde, moitas gracias por poñer 2 teléfonos porque son como se foran 2... Claro, é que son 2 persoas que me están vendo, ainda que sendo... Pero moitísimas gracias porque
Mira, non sabedes o que axuda. A ver, eu non cobro nada por estar aquí agora con vos a axudarvos, a contestarvos as vosas dúdas e intentar axudarvos co que sexa, non? Pero tiene un acento andaluz. Ui, Jorge, que perdido andas, Andaluz, moi andaluz non é. Bueno, pois eso, que non cobro nada, pero é moi bo para o meu canal que unha que lle deades ao like e outra que o vexa moita xente. Entón, sin vos costar nada de nada a vos. Estou falando de diñeiro, non vos costa nada. Compartir este directo ahora mismo, darlle ao like e estar a miralo, pois, eso favorecelle moito ao meu canal. Entón, pois eso. Hai 3 gusanos. Outra vez. Fixen un curso de galego só para escribir neste chat. Bueno, André, tencho que dicir varias cousas. Unha, moitísimas gracias, porque para min ten moitísimo mérito que unha persona neofalante díselle, describe a unha persona que fala gallego sin haber nacido con esa lengua nai, non? Entón serías neofalante, non? Que empezaste a falar gallego por decisión propia, non porque viviras entre o gallego. Pero que fixeras un curso solo para escribir neste chat. Bueno, moitísimas gracias. Erros, ningún. O sea, disculpa polos meus erros. Mira, o único gallego mal escrito é o gallego que non se escribe. Os outros están todos ben. Sempre vai haber quen entre a dicirche que iso que non se escribe así, pero non serei eu, a non ser que mo preguntes. Se ti me preguntas, isto está ben escrito, entón, pois, axúdoche a corregir o que fixestes, o que dixestes ou o que escribistes mal en gallego. Pero, desde logo, non serei eu quen corrija a unha persona que está intentando falar ou escribir en gallego porque ten moitísimo mérito. Para min tes moitísimo mérito. Hola, Nusca, son Lucía. Hola, Lucía. Non sabes que alegría me dá verche por aquí cada domingo. Vamos a ver que tal lle vai a hortiña de Lucía. A nena do outro día. Mandeiche un vídeo da miña horta polo Facebook. Que se pode facer para que a terra sexa menos arcillosa? Moita materia orgánica. Querida Lucía, vou mirar o vídeo cando acabo o directo. Vou a mirar, moitas gracias por mandarmo. Vou no buscar. Rosa Pérez, a ver se o dou atopado. Mira, para que a terra non sea tan arcillosa, a mellor maneira de que unha terra sexa top 10, o sea, a mellor terra do mundo para as plantas, é aplicando continuamente materia orgánica. E que é materia orgánica? Pois é materia que no seu día foi unha planta ou unha pedra ou, bueno, tamén hai algúns restos animales que se poden reciclar para facer compost. O sea, o compost é a clave. Compost, ou se non tes compost, pois aplicarlle, non sei, materia verde, materia seca, pero mellor sempre descomposto. É a mellor maneira de obter a mellor terra para os nosos cultivos. Se tes unha terra moi arcillosa, o mellor que podes facer é o que lle explicaba a rapaza que me preguntaba polo do bancal. A mellor maneira de rapidamente facer que unha terra que é arcillosa ou moi dura ou moi compacta ou moi limosa, de descompactala e de facer que sea unha terra un pouquiño máis solta, é aplicarlle area mellor de canteira, porque vai a ter xa minerales. Pero, bueno, non sei se drenan un río ao lado da túa casa e quitan area de río, por exemplo, e deixan que a collades ou algo así. O importante é que sexa area, porque a area vai a descompactar a terra e vai a facer que sea máis solta. Que pasa? Que ao poñerlle, te imagínate, tes un kilo de terra
mala, arcillosa, que se compacta moito, e botaslle 1 kilo de area para descompactala. Vas a conseguir 2 kilos de unha terra máis maleable, de unha terra máis solta, de unha terra que se pode, que é mellor para que as plantas podan reproducir as súas raíces sin impedimentos de unha terra moi dura, non? Pero que pasa? Que ao ser o doble de area, as plantas van a ter menos nutrientes, non? Porque a area en sí non é un nutriente para unha planta. Sí que ten minerales, que ás plantas tamén lle fan falta minerales, pero non é algo que lle vai a aportar os nutrientes necesarios para que unha planta creza. Entonces, a eses 2 kilos de terra xa descompactada, gracias a mezclarlle a area, terías que mezclar un fertilizante ou un compost comprado, se non tes aínda ti, ou un pouquiño de humus de lombriz, que te aconsello que túa nai te axude a facer unha vermicomposteira para teres o teu propio humus de lombriz. E se non, pois compralo e botarlle un puñadiño para que esa terra, eses 2 kilos de terra que fixestes, teña máis nutrientes para as túas plantiñas. E mandoche un bicazo enorme e moito ánimo ca túa hortiña. Aquí en Argentina se usa el vos e el tú. Este es español antiguo. Lucrecio, a lo mejor habría que leer un poquito más, porque no es así. Pero bueno, hola, llegué, yo también le di el dedito y en el teléfono de mi marido también el doble. Muy bien. Así me gusta. Muchísimas gracias. Faremos o bancal, se o tempo permite, para o próximo finde. Estaría genial, porque así só podías empezar a preparar, a abonar, fertilizar, deixalo xa listo para que en marzo xa puderas empezar ao mellor a plantar, que non sei onde eres, pero bueno, marzo ou abril xa poder empezar a plantar de todo. Entonces, moito ánimo co teu bancal. Hola, este canal está subvencionado. Mira, Javier, pois Javier vou a mandar a pasear que está un pouco cansado, ten a vista cansada, entonces xa vai para pasear, andando. Ala. Unha das mellores cousas que de Galicia son as festas ancestrais do Entroido. Hai moitísimas festas en Galicia que son máis ancestrales que a Iglesia, e a Iglesia apoderouse delas, púxolle nombre, púxolle san a todo, e agora parece que non hai festas que non sean paganas. Podo vos asegurar que, non sei, o 90% das festas que teñen san non sei que agora son da Iglesia, antes eran festas paganas. O que pasa que agora, pois, son ancestrales, pero perderon un pouquiño o matiz que tiñan. Agora xa parece que todo é para ir á misa, pero bueno. Hola, Lucía, planta girasol na túa hortiña, quedarache moi ben bonito. A verdade é que sí, pero que non sei canto espacio ten. E mandou un vídeo da súa horta e vou non ir mirar. O sea, este tamén a paseo. Así que vou non ir mirar e despois a mirarei o grande que é, pois se podo darlle algúns consellos máis. Boas, desde Cantabria, chego tarde como sempre. Xuxa, tarde chega cando eu xa digo ala veña, buenas tardes, todo o mundo pa a casa, que esas son horas e tal. Eso é chegar tarde. Pero se non chegastes tarde, ainda estamos aquí. Estaba buscando as gafas, vos avisádeme porque ás veces poñeme a buscalas. Hola, Nusca, moi bo directo. Gracias, Teresa. Tere desde Ferrol. Me encanta aprender de todo o que nos enseñas. Independientemente de plantar ou non, me encanta. Moitísimas gracias, Tere. Mira, vamos a dicir unha cousa. Hai moita xente que me di isto, que me di Tere, non? Que, aínda que non ten terra ou non vai a plantar porque ou non lle gusta ou que sexa, que mire igual os meus vídeos e tal. Eu agradecida, Pero eu son unha persona que penso
que o saber non ocupa lugar. Dá igual se che interesa ou se as clases che fan sentir ben ou son divertidas ou son... Dá igual o que che enseñen, aínda que non o vayas a usar na túa vida. Non sei, eu teño o título, por exemplo, de lucha contra incendios e nunca pensín ser bombera, pero apetecíame moitísimo facer ese curso e fíxeno. Un día direivos os títulos que teño, digamos que sin sentido, que fun a estudialos porque me apetecía e porque me resultaba super curioso saber como se facía esa cousa. Eu fixen cursos que non vou usar na miña vida, pero servenme para adquirir conhecementos. O sea, que me esteades vendo os meus vídeos, aínda que non vaiades a plantar, pero aprendedes cousas, non? Eu intento que se aprendan cousas, quero dicir, tamén, a ver, tamén me interesa que os vídeos sean divertidos ou un pouquiño entretenidos para que a xente quede a miralos e tal, porque eu estou monetizando o meu canal, o sea, 4 pesos, janos. Entón, sí que tal. Pero, bueno, tamén é do meu interés que o que quero enseñar que quede claro. O que sei, quero volo enseñar de unha maneira que non queden dúdas, de unha maneira clara, que non quede nada no tintero. Por iso os meus vídeos ás veces son tan largos. Porque para explicar as cousas hai que falar. Eu sei que hai vídeos que duran 1 segundo ou 3 e que explican o mismo que fago eu. Pero eu non serei a que faga eses vídeos. Podedes ir a buscalos vos, pero eu non serei a que faga eses vídeos. Bueno, lesma outra vez. Aí vou. A ver. Pero só que ti non. Bueno, moi boas noites. O día 8 de setembro, cando sai procesión, tamén hai as pascuillas, onde van as santas de moitos sitios, andando van hasta Portugal, de peregrinación, mas non me sale a palabra. Para facer unha composteira ten que ser de aros de pozo ou pode ser de madeira? Non, Rita, non. É que non ten que ter nada siquera. Váleche con un palé, e senón, pois, un monte. Unha composteira é un sitio no que ti queiras, no que ti decidas onde botar desfeitos vegetales, todos os desfeitos vegetales que teñas na túa casa, todas as mondas das patatas, todo o que saques da terra que non che sirve para ti, para a composteira. E non ten que ser un sitio nin con aros, nin con madeira, non ten que estar nin tapado, nin que... Ten que ser un sitio onde ti botes as cousas, sempre no mesmo sitio. E pouco a pouco iso vaise descompoñendo e vaise formando como unha especie de turba, como terra, como se fora terra, pero é compost. É un compost que fixestes ti. E iso, para fertilizar a túa terra onde queiras plantar, é buísimo. Pero non teñen que ser... A ver, eu teño en aros de pozo porque... Outra lesma. Mas recoño. Pero chégame a min. Vale. San Contrín, ala, a tu casa. Outra lesma. O da horta é unha... Ala, pois sí que hai lesmas, hoxe. Debenche de salir co tempo, sabes? Deben de salir así ca humedad, e cando salen as lesmas, e as caramechas, e así. Nusca, para prevenir a rolla, que podemos botarlle? Onte boteille ceniza, pero xa choveu, non sei se valería de algo. A ver, de algo sempre vale, porque a ceniza vai a modificar un pouco o pH do chan, do sitio onde tes eso, onde botaras. Pero o problema é que non podes botarlle moitas veces. Con botarlle 2 veces ao largo do cultivo xa che chegaría. Pero despois, a ver, a rolla que conste que é un hongo que
ajuita para quitalo, Se tes moito, se che aconsello eu que compres un químico para botarlle unha cousa específica para a rolla, porque senón non vas a ser capaz de curalo. Pero, se che empeza, ou non a tes aínda, para prevenir, faite con purín de cola de caballo ou de cocción, aínda que sea de cocción de cola de cabalo, ou con purín de ortigas, que iso sí que che vai a axudar un montón, e sobre todo se é preventivo, e así, despois de que chova, vas e botaslle pois cola de cabalo e purín de ortigas, se me foi a que... Rocío, espero que non teñas rolla aínda, porque a rolla de verdad que é malísima, malísima. Hola, saludos desde Patagonia. Carai, Susana, que lejos. Pois un saludo. Vico. Hola, saludos desde México. Mima, que che de xente hai de por alá. Pois benvidos aquí. Hola, Nusca, que se pode facer con 2 masanseiros que botan as masáns e quedan pequeniñas? Isa, é unha pregunta que sin ver o problema non se pode contestar. Eu podo che dar uns consellos, pero non é algo que teña claro que é o que che está pasando, e pode ser por varios motivos. Mira, pode ser porque non sei por que misterioso motivo olvidámonos de que os frutales os hai que fertilizar. E non os fertilizamos. Témolos ali, e de que son grandes, pois a deixamos que a súa buena aventura. E os árboles frutales hainos que fertilizar. Iso unha. Outra que ao millor o terreno no que os tes, pois non están nas condicións aceitadas. Porque ao millor ten demasiada agua, está moi encharcado, ou ao contrario, igual é un frutal que está nun sitio que está completamente seco. Entón, as masáns non poden medrar se non teñen fertilizante e se non teñen a agua adecuada. Por norma general, todos os frutales do mundo mundial, pero todos, teñen que ter a terra solta non, que drene ben. E se a túa terra é moi compacta e as raíces non son capaces a reproducirse ben, non son capaces a buscar o seu alimento. E despois tens que intentar como descompactala, ou cambiálo de sitio, se aínda non é moi grande ou así. Pero intenta fertilizalo. E depois tamén pode ser, que non o sei porque non ves o frutal, nin sei... que non sei que está pasando con ese frutal, pode ser tamén que bote moitísimo fruto e que non poda con tanto. O sea, ti imagínate, un árbol pois ten unha capacidade limitada de producir frutos bons, de bo tamaño. Pero resulta que se lle foi ben, cando empezou a botar as pujas de flor e as flores estaban cuajando e hubo unha polinización adecuada, pois porque o tempo lle acompañou, porque non hubo humedad, porque había polinizadores, bichiños por ali, que en definitiva, ti imagínate que non sei, de 500 flores que sacou o árbol, resulta que 490 fructificaron, chegaron a fructificar, a ser de flor, a pasar a ser fruto, e o árbol bota 500 flores para polo menos quedarse con 200. Polo que sea, non? Porque sabe que van a caer, porque tal. Pero se lle foi ben o tempo e leva todas arriba, ao mellor o que ten é un exceso de fruto. Entón, pode ser ese tamén o motivo de que che queden as masáns pequenas. Entón, se me dis que non fertilizas, porque hai que fertilizar, polo menos 3 veces ao ano hai que fertilizar os árboles, que non fertilizas, e que ten demasiadas masáns, o que podes facer é clarear, que se chama clarear. Cando están as flores abertas ou cando sabes que hai masansiñas pequeniñas como as cereixas e son moitas, tíralle con algunhas. En cada ramillete, porque nacen como se foran en piñocas de uvas, como racimos, pois en cada racimo, en vez de deixar que haga 7 masáns, deixa 2, por exemplo, para conseguir que o árbol centre máis a súa energía en menos fruto, porque senón sí que pode... que tantos mensajes quedaron atrás. Xentiña, por favor, dádelle o like. Queredes saber que sí que funciona o de compartilo?
Porque eu penso que nunca fomos aquí 260 personas. Sobre 200, sí, pero 260, joder, que guai. Pois veña, ainda falta un cuarto de hora, ainda nos dá tempo a falar de todo e contestar aquí un montón de mensajes. Así que, porfa, compartide o directo, porfi, compartide o directo. A ver, hola, Nusca. Cando e como hai que podar as ameixeiras? Mira, hainas que podar antes de que empecen a agromar. Pero vai a depender do clima que teñas na túa horta. A ver, eu non podaría nunca ca luna crecendo, o sea, ahora mismo, esta semana, pois non podaría. Pero tamén vai a depender dos cortes que lle deas. Non é o mismo facer unha poda máis agresiva e ter que quitar algunhas ramas moi gordas ao mellor porque che estorban, que ter que podar solo 4 ramiñas porque o árbol é pequeno ou porque só podastes moito o ano pasado ou porque non botou chupóns ou... Vai depender como este o árbol. E como se poda? Eso dá pa 15 vídeos. Depende como estea, que se é pequeniño o primeiro ou segundo ano hai que dar poda de formación, ou sea, hai que formalo. Un árbol, mentre é pequeno, temos que conseguir que o árbol teña un tronco principal pois como 4 ramas ou 5, dependendo do árbol que sea, pero deixarlle 4 ramas principales e darlle unha poda de formación, ou sea, formar o árbol para que non vaya todo a eito. Pero se xa o árbol é grande, pois é outro tipo de podación. Mira, para podar un árbol, primeiro tens que perder o medo, que é o peor que pode pasar se non podas ben o árbol. Pois mira, o primeiro peor que pode pasar, porque non sabes como podalo e fixestes o que pudestes, o primeiro peor que pode pasar é que ese ano non che dea fruto, porque o podastes fora de tempo e porque lle quitastes as yemas de fruta. O segundo peor que pode pasar é que che morra o árbol. En tal caso, con ir a comprar outro, tamén xa está, que tampouco son tan caros, quero dicir, non pasa nada. E o que tens que ter en conta é que se cando lle cortas a rama a un árbol, mira, imagínate que este a rama principal e venlle por aquí un chupón, e ti queres cortar esta rama de aquí. O que non podes é cortala por aquí. Por aquí non, porque isto non lle queda para nada. Entón hai que cortar a carón desa rama. E despois o que tamén tens que ter en conta, se cortas ramas de un tamaño considerable, non cortes nunca dereito. O corte non pode ser así dereito. Intenta sempre cortalo en sesgo, así, como cara abaixo, que o corte non quede dereito. Non me emposa tanto a agua, porque lle pode quedar aí unha gota de agua que dá humedad. E se ten o corte ben sesgado, pois non acumula tanta humedad e non lle entra o riesgo de patógenos ou de pudrir, que tamén. Este fuera tamén. Ya está, justo quitar lesmas do chat. Nusca, hasta os trucos lle gusta o teu directo. Que vais, estánse aburrindo nada máis, non é que lle guste. Santiago de Chile, dinos o noso neofalante, xa che vamos a adotar, André, xa vas a quedar adotado como o neto de Alma da Bella Chousa. Nusca, que opinas do abono feito de algas? Juan Antonio, as algas sempre foron necesarias, o sea, teñen elementos, están formadas por elementos que non están formados os mismos vegetales que temos en terra. Entón, aquí, na costa, toda a vida se foi a buscar o argaso, o sea, as algas, un tipo de alga logo, non? Pero sempre se foi buscar o día de mal tempo, o día que facía moita maruxía, o sea, que o mar estaba moi bravo, ao día seguinte todo o mundo iba a buscar o argaso
ás playas, que botaba o mar para fora, porque as arrancaba, limpa o mar, limpa unha vez ou dúas ou tres no ano, no inverno, limpa o mar no fondo e bota as algas para fora. Entón, toda a vida se foi a buscar. E as algas son buísimas. O que non podes é abonar sempre co mismo. Non podes pensar, bueno, a mí xa me dixeron que as algas, que o abono de algas é fantástico, pero non te podes olvidar de seguir abonando e fertilizando con outras cousas. A materia que lle botemos á nosa terra, canto máis diversa sexa, máis fértil vai a ser a terra. Mellor van a estar as plantas porque van a ter moita máis diversidade da que botar man, o sea, da que botar as raíces para alimentarse. O sea, na variedade está o justo, o sea, as algas son moi boas, pero non podemos abonar exclusivamente con algas. Aquí, o sea, aquí estouche falando de toda a costa gallega, que eu sepa, toda a vida se foi a buscar o argaso, non? O sea, un tipo de alga que saca o mar. Foise buscar, pero unha vez ao ano, non é que estuveran sempre os nosos vellos botando o argaso, o sea, as algas, ás leiras. Botábaselle unha vez ao ano, cando botaba o mar para fora, que normalmente pois nesta época, en febreiro, en marzo ou así, e deixábase na horta, na leira, hasta que se podía ir a fresar, para botar despois pois o millo, as patacas ou o que fora. Así que, sí, genial. E dinos, André, que estábamos falando de André. Santiago de Chile recibeu o nome do teu apóstolo, bueno, meu non é, porque, pero bueno, é Santiago Apóstol, ti eras o vello Finisterra, agora, o sea, que aquí tiñamos o vello fin da terra, e agora son en Santiago de Chile os fisterráns, creo que se di así. O primeiro nome desta cidade era Santiago de Nueva Extremadura. Pois non o sabía. Quizás por eso me gusta a lingua e a cultura galegas. Visítanos en Santiago, xa tes familiares e amigos aquí. Moitísimas gracias, Andrea. Ademais, non ves que extrañame tanto que teñas, de onde che nace ese interés, xa non só pola lengua galega, sino pola cultura, porque sabes cousas que eu nin sabía tampouco. O sea, moitas gracias, André, o neto de Alma da Bella Chousa. Ola, cando se poden os frutales, depende del frutal, porque non todos son do mismo saco, pero por norma general, os frutales pódanse antes da primavera, o sea, claro, é que depende de onde seas. Antes de que empece a vir o calor, antes de que os árboles digan, xa ven aí o calor e o bo tempo, porque os árboles eso sínteno. Entonces, antes de que empecen a botar os gromos novos, cando lle caeran xa todas as follas e estea aletargado, o sea, cando estea dormindo porque está pasando o inverno. O meu consello é que nunca os podes ca luna crecendo, o sea, cando a luna vai de forza. Esta semana está crecendo, así que nin plantedes lechugas, nin puerros, nin podedes. Si podedes non podar, non podedes. Sí que se pode compartir, e xa o fixen. Moitísimas gracias, André. Claro, André comparteu-no, e por iso ao mellor nos entran tantas lesmas, pode ser, pero bueno, os dedos non suben porque hoxe hai moitos limacos. Xa entendo. Un saludo desde Viveiro. Hola, Xoán, que tal? Vives nunha terra moi chula, que me gusta a mí moito Viveiro. Hola, gostaba que fizese un vídeo a ensinarnos a afiar e a tratar das ferramentas da horta. Pois estaría moi ben. Bueno, tampouco non é que eu sepa afilar moito, pero bueno, para afilar o fouxiño ou así, pois estaría ben. Gracias. Ana, tocalla, Ana Antunes, moitísimas gracias polo consello. Xeao, como estáis?
Stai bene. Nusca, se vas a cambiar a hora do directo, mellor cambiala cando se veña máis caloriño e os días esa máis longos. Eu tamén o pensaba, o sea, eu pensaba este mes deixalo así, e en marzo xa cambialo, porque senón, claro, faisenos, eu de día tamén teño máis cousas que facer, de noite non tanto. Entón, eu, a ver, Crisián que nos di, porque foi a que o propuso xa a semana pasada, é algo que me interesa, porque a min tamén me interesa non estar aquí no directo se está quentando o sol fora. Entón, que vos parece se deixamos febreiro, en marzo, pois cambiamos a hora. Que vos parece? Unha cousa, agora que falamos dos directos, o día 23, que non é o domingo que ven, que é o 16, senón o seguinte, non vou a ter o directo, porque vou de festa a Lalín, vou mo cosido de Lalín, así que non vamos a ter directo, xa vos aviso agora, pero bueno, aí volo de dicir despois máis para diante. A ver, este ano tapei a horta con plástico, para que me mate a erva, que opinas? Odio o plástico, Ana, que se me preguntas a min diríache non é unha boa opción, porque aínda que ti queiras matar unhas ervas con un plástico, me imagino que un plástico negro, ou que lle queres que lle dea ben o sol, ou tal, porque non mata só a erva, mata tamén todos os microorganismos, e ti se queres unha terra viva, unha terra na que o ecosistema de debaixo da terra sexa rico, vivo, e que haba miles de millóns de bacterias vivindo e traballando para ti e para as túas plantas, non podes matalas, porque senón vas a ter que, por moito abono que botes, abono, parece que as plantas só van a vivir a base do abono, e as bacterias e os microorganismos que viven baixo terra son tan importantes ou máis importantes que é o fertilizante, que é o abono que lle botes. Entón, eu son antiplásticos total. E outra cousa, ti ainda que tapes con plástico e dixas, que ben matou unhas ervas, tan pronto como saques ese plástico e empezas a traballar a terra, as ervas van a volver a nacer, porque a naturaleza non se frena así como así. O único que uses un herbicida potente para matar as ervas, pero, bueno, iso é un asesinato de tierra. O sea, aparte que están prohibidos, non? Que son glifosfatos. Pero, bueno, pódese botar na composteira as algas, por suposto, Cris, é a mellor maneira de poder empregar as algas, porque ao mellor, se lle botamos moita cantidad ao sitio, podemos, non sei, alcalinizar moito a terra ou salala demais, porque as algas, entre outras cousas, nutrientes, oligoelementos, cousas que traen boas do mar, tamén traen sal. E ao mellor unha alta concentración de sal non vai a deixarnos que medren ben as plantas. Entón, a mellor maneira de utilizar as algas sería ou deixalas en un monte, que se descompoñan un pouco e que cheguen como a pudrir, ou botalas en capas na composteira, que aí xa sería el nova más. E sería o premio Nobel xa. Celi de Estremadura, que acaba de chegar, e chega para darlle ao dediño. Celi de Estremadura, quero che dar as gracias personalmente agora aquí en diante de todo o mundo, porque non hai día que non vai á radio a traballar e que non me encontre con un mensaje teu, con unha consulta, Moitísimas gracias, porque, non sei, a ver, os mensajes que mandades á radio para que eu os conteste en directo, pois danlle moito dinamismo a sección, non, da radio. Bueno, mas eu síntome moi ben, moi querida, e así. Outro Walter, Dios mío. Pero moitos Walters, todos son Walter. Bueno, pois nada, hasta domingo, felices soños, Carmen, collazo, igualmente para ti. Este tamén, fuera, espera. Listo. Nusca, son de Lalín, estou moi contenta de que veñas ao cosido. Mercedes, pois a ver se nos vemos, porque eu vou pasar o día inteiro, quero dicir, vou ir á feira, vou ir a tomar o vermú, despois vou comer ali o cosido, así que, se me ves, fálame, e non me fagas como moita xente que depois dime
dalle vergonza virme a falar e eu encantada de que me veñades falar, o sea, non pode haber nada máis bonito que a xente queira saludarche porque che reconoce, é porque lle fai ilusión saludarche ou sacar unha foto, eu encantada. O sea, a mí non me molesta para nada. E moita xente, pois, dalle apuro ou vergonza ou virme falar e depois dime polo Facebook, vincho outro día e non che fui falar. Ti fálame, Eso. Buena semana, Nuska, e a todos. Hoy pouco pude estar. Alicia Fariña. Bueno, non pasa nada. Nuska, cando se deben cortar as varas de avellano para que duren no tempo? A que lle chamas varas de avellano? Para que duren no tempo. Non sei que son varas de avellano para que duren no tempo, non sei, Susa, teño que miralo ou temos que, non sei. Luz, que eu normalmente vou ao cocido tamén a ver se este ano vou e te vexo. Bueno, pois, estaría encantada de saludarvos, así que xa sabedes que o domingo vamos a ir todos ao cocido de Lalín, por favor, faládeme, que che aproveite moito, paso ben, moitísimas gracias, Cris. Vou ao cocido, sí, Begoña, vou ao cocido. Para afiladores os de Ourense, para iso é a terra da chispa. Sí, pero en Ourense, se tens que afilar un cuchillo, non vas a ir a Ourense a afilar un cuchillo, terás que aprender a afilalo, non? Podes a Nuska, dadelle o dediño nos 3 puntiños de arriba. Bueno, pois, hola, Fernando, ole. Fernando, me imagino que Fernando, o que eu conoso, non? Pois, porque así, Fernando, pois non sei. Pero bueno, hola, Fernando, que tal? Moi boa tarde. Son Monse de Regal. O sea, pos, Xoán, eres Monse de Regal. Pois moi mal, Monse, porque así non che reconoso. Tens que cambiar o de Xoán e poñer Monse de Regal. Moitas gracias, Nuska. Domingo máis pola túa masterclass. Dille que che leve. Vale. Cris, bueno, son las que dan avellanas. Que me está explicando que son as varas. É que se facían as varas dos bois de avellano. Bois de avellano? Pois non sei. Fora plásticos da horta. Si, dalle ao sacho. E máis, sabes que, Ana? Toda a erva que che está nascendo na horta ben agora é porque se está aproveitando dos nutrientes que ten esa terra. Co cal, he de facer un vídeo para vos enseñar a cavar á mesa. Co cal, todas esas plantas que se están nutrindo desa materia toda que tes na túa horta, que ti lle chamas malas ervas porque están che invadindo todo, non, están comendo o que hai nesa terra. Se despois usas esas ervas para fertilizar a terra, xa están como fixeron o traballo elas para outras plantas, sabes? O das malas ervas, xa vos teño dito que eu 5 contadas, 5, os brisos, o té canario, as silvas, non sei, se non me acordan, os brisos, poucas ervas se lle poden chamar malas ervas, nin ervas invasoras, todas van a valer para volver a fertilizar a nosa terra. Bueno, pois, si medran moito son malas de arrancar, doi lombo. Bueno, non te preocupes, que o que podemos facer é darlle a volta e usar esa erva que está nascendo tan ben e que tantos nutrientes ten e usala para materia orgánica para as plantas que queremos plantar. Aí vos de enseñar a cavar á mesa, prometido. E máis aí de facer o vídeo con miña nai, porque ela é experta, ela é a que mellor sabe. Agradezo moito o teu esforzo para axudarnos a cumprir. Moitísimas grazas. O sea, André, non tiñas nin que mandarme, non sei canto é iso, pero non tirías que mandarme nada de cartos, pero moitas gracias. Eu que agradezo é o teu esforzo por falar gallego e por interesarte pola nosa cultura gallega. Esas son as 8 pasadas. Así que, miña querida xentiña, como sempre, pois nada, domingo que ven, vimos outra vez á mesma hora,
deixamos pasar este mes de febreiro á mesma hora e vémonos, pois, pa semana. E se non, pois, vémonos polas redes, por Facebook, Instagram ou TikTok, que é por onde ando eu. Vico, que teñades moi boa semana. Deica.